As temperaturas de final de ano non foron tan baixas como desexaban os viticultores. A falta de xeadas provocou que os viñedos retrasasen a caída da folla e a entrada na parada vexetativa, unha situación que pode afectar ao desenvolvemento dos viñedos. Entonces todas as plantas necesitan, de folla caduca, necesitan unhas horas de frío para poder brotar despois, para que cando suben as temperaturas. Entonces, se non ten esas horas, o descanso é mínimo e a cepa pode agotarse moito máis. Non ten ese descanso, están sempre activas, o cual, quizá a hora de brotación, igual fallan máis yemas, etc. Entón, que é moi importante a parada invernal cunhas mínimas horas de frío que teña. Esta situación pode provocar que a produción deste ano se vexe afectada. Pode ser, xa veremos a partir de agora como ven o tempo. Si ven este frío progresivo, igual ainda podemos ter esas horas de reposo que ten que ter, pero como xa incluso estes 2 anos pasados, que a partir de febreiro xa as temperaturas empezan a subir, pois aí xa podemos ter un pequeno problema, o sea que temos xa moi pouco espacio entre a parada e a brotación, o cual eso xa pode empezar a complicarse o que é o ciclo das plantas de folla caduca. Somerxidos xa na parada vexetativa, os viticultores avanzan coas tarefas de poda. Bueno, pois en esta época as tareas son realizar as podas, concretamente, é a tarea máis importante que hai, dado que hoxe en día o sector profesional xa non ten aqueles milímetros, senón que xa falamos de algunha hectárea, entón a xente ten todos eses 3 meses para realizar esta tarea da poda. Entón, é a tarea que está facendo agora case o 100% dos viticultores. Neste traballo é importante ter un bo mantemento dos produtos para evitar as enfermidades, especialmente nos días de choiva.